O cerco galego enfrontarase a vindeira semana a unha reunión clave para o futuro do sector. A Secretaría Xeral de Pesca de Madrid vai ser o escenario onde representantes de todas as comunidades autónomas se xuntarán para discutir sobre a problemática das cotas e defender un reparto xusto por tripulante. José Blanco, presidente de Acerga, irá representando a Galicia. Ademais, foi esta mesma mañá cando se reuniu cos sindicatos na capital galega para estudar a situación e recibir o seu apoio. A conselleira pola súa banda segue firme na decisión de non apoiar o reparto por tripulante que pide Acerga, xa que asegura que desta forma se perdería cota para Galicia, exactamente un 50% do xurelo que actualmente se atopa en 98,7%.